Ola, eu son Iria e hoxe vouvos a falar do libro A balada dos unicornios, de Ledicia Costas. O libro fala de dous compañeiros chamados León e Ágata. León está enfermo, xa que a gobernadora das Córvidas quería quitarlle a súa maxia. Ágata facía todo o posible para que León mellorase. Ágata, Nuno e Tic-Tac pasan por diferentes mundos para salvar a León no seu vehículo, o cal era unha teteira. Ledicia Costas naceu en Vigo o 19 de setembro do 1979, gañadora do Premio de Poesía do Concello de Marín no 2005, primeiro premio de relato da Universidade de Vigo no 2010, segundo premio Modesto Figueiras do 2011 para Frío Azul, premio Ánxel Casares da Asociación Galega de Editores ao mellor libro infantil e xuvenil de 2012 para O Corazón de Xúpiter, segundo premio Miguel González Garces de 2012 de Satén. A miña persoaxe favorita é a Ágata, xa que fai todo o posible para mellorar a saúde de León. A min este libro gustoume moito, xa que é moi fácil de ler e divertido. Adeus.